Rueda recoñece os máis de 300 efectivos desplazados a Valencia como exemplo de solidariedade e alto nivel dos servizos de emerxencia da comunidade. Máis de 300 efectivos galegos desprazados a Valencia para colaborar logo da dina do pasado 29 de outubro recibiron hoxe as louvanzas por parte do presidente da Xunta. Dende a estrada, Alfonso Rueda quixo recoñecer o traballo destacado de todos os profesionais eloxiando o compromiso, a solidariedade e a eficacia que amosaron nas localidades onde foron requeridos. Pero cando fixo falta rapidamente, demostramos que temos uns servizos de emerxencia magníficos. Xa o sabíamos, pero ahora tamén o saben outros sitios. Eu sempre digo, acordarse das emerxencias cando hai unha emerxencia está moi ben, pero hai que acordarse o resto do tempo para que cando realmente teña que funcionar, funcionen. E agora, que os que estivestes ali decides todos o mesmo, e aquí houve xente que pasou por situacións tremendas, estuvo en lugares e en acontecementos moi duros, moi fortes, todo o mundo di o mesmo, que eso non é comparable a nada e que hai que estar ali para velo, e, bueno, non o veíamos dende a televisión, pero teño que imaginar o que tuvo que ser estar ali. A min chamaronme, como seguro que lles pasou a algúns dos meus compañeiros en responsabilidades políticas, chamábanme alcaldes, chamábanme responsables dali para dar as gracias. O titular do Executivo galego fixo mención especial aos profesionais e voluntarios que colaboraron nesta resposta de emerxencia, como os efectivos de Protección Civil, bombeiros, GES, Medio Rural, Policía Autonómica ou Cans de Salvamento de Galicia. O presidente concluiu comprometendo o apoio da Xunta no proceso de recuperación e rehabilitación das zonas afectadas que quede agora por diante, asegurando que Galicia se irá disponible para calquera nova colaboración que precise a comunidade valenciana.